Vale, pois a atención primaria é un elemento importantísimo dentro do sistema sanitario porque é a parte do sistema que é máis cercana ao paciente, que acompaña o paciente todo o longo da súa vida e que está en mellores condicións para coordinar a asistencia e para responder ás necesidades dos pacientes. A atención primaria, por eso, ten unha importancia moi grande, pero necesita ser dotada de tempo, de recursos, de persoal e lonxe de axustar a dotación destes recursos ás necesidades da atención primaria, estáse facendo o contrario, porque a atención primaria é grande olvidada dentro do sistema. Isto o que provoca é que pon en bandexa a asistencia sanitaria nas corporacións que venden e que fan negocio coa asistencia sanitaria e, por outra parte, intenta desacreditar o propio sistema como un sistema público en rede accesible que está baseado exclusivamente na solidaridade e non na competencia.